Estaba hoxe cunha amiga decíalle eu, non? Que eu noto moito como onde tiña que haber admiración, a xente coloca envexa. E hai unha cousa na que levo moito pensado e é a idea de que se nos di moito que non poñas expectativas nas outras persoas. E eu creo que as expectativas teñen que ver coa admiración. Eu, as miñas amizades, admíroas moitísimo, pero moitísimo. Teñen cousas maravillosas que eu non teño, e é xusto iso que admiro. E síntome moi admirada. A admiración mutua quere dicir que igual que eu admiro nesas persoas o que eu non teño, non? Tamén elas admiran en min cousas que non teñen. E a admiración mutua consiste nisto. No sitio de ter envexa diso que ten, e falo sobre todo de cualidades persoais, non? Eu non teño envexa diso, eu admiro. E a persoa ao tempo admira en min cualidades que eu teño a ela non. E iso é o recoñecemento. E iso é o que un ser humano precisa. Un ser humano precisa sentirse recoñecido. Ten que ser mutuo ou non o hai. Se non é isto que falo sempre de cultura do like. Se ti che din non poñas expectativas nunha persoa, de alguma maneira ti tes que coartar a admiración. Porque eu cando miro as persoas que quero ben e que admiro, claro que teño expectativas. Teño as expectativas de que iso que admiro sexa real e siga sendo sempre así. Claro, un mundo tan performativo, a veces daste conta que admirabas algo que non é unha cualidade da persoa, só o finxen. Hai un punto de falsidade aí. Non é unha cualidade que a persoa ten en por sí e pode soster no tempo. Que sería a expectativa que eu teño, é que iso sexa real. E aí nace a decepción. Claro, se eu non poño expectativas en ti, logo non admiro nada de ti, non me vou decepcionar. Pero realmente vouche querer ben. Aí está o vínculo utilitario. Di, non poñas expectativas en min, porque, vamos, a min, mentras me sirves para algo, podo facer moitas cousas, podo che dicir que sí. Eu lembro unha vez unha persoa, que non me acordo a conto de que, me dixo, pero a min iso non me gusta. Eu, pero sí que che gustaba. É que ás veces un di cousas por agradar. Vale. Decepción máxima. Creo que esta idea que nos venderon de non teñas expectativas ten que ver moito co poder vincularnos sin facernos responsables dos nosos actos. Non me admires, non poñas expectativas en min, porque non teño ningunha intención de soster nada no tempo, e moito menos de responsabilizarme de que o que eu hoxe fago e performo para conquistarte, porque agora me interesa que esteas na miña vida. Non teño ningunha intención de sostelo. A xente xa funciona así. Daquela, claro, non queres que eu poña aí as expectativas, pero que se non te admiro non te quero. E aí entraría a envexa. En vez de estar relacionándome desde a admiración e o recoñecemento mutuo, estes vínculos superficiais e tan da simulación, da performance e así, están todo o tempo comparándose. E aquelo que debía admirar, porque ti o tes e eu non, e resulta-me admirable, acabo poñendo aí envexa. E desde a envexa nacen as toxicidades todas, as relacións de poder. Aquelo que debía admirar comezo, non é para tanto, que, a ver, creo que o que estou dicindo que o pode ver calquera. Non é para tanto, ou,
bueno, tanto eso, seguro que o conseguiu de calquera maneira, ou, mira, tamén eu, sí, tamén eu, porque, claro, se eu non te estou admirando e non te estou recoñecendo, xa tampouco hai ese camiño para que ti admires e me recoñezas. É bonitísimo, porque se eu te admiro e te recoñezo, e ti me admiras e me recoñeces, fasme de espello, que se usa moito esta forma agora así tan espiritual de falar, para eu ver en min cousas que ao mellor non estaba valorando o suficiente, non? Ou porque precisamente para min é o normal, é o natural, non lle estaba dando esa importancia. E cando a outra persoa o admira en min e mo di, ostra, pois digo, pois sí, mira, eu tamén teño isto. Aí entra esa humildade afectiva, non? De dicir, ostra, eu isto non o teño. E que bonito é, non? Cando unha persoa, que dá igual, pode ser, é máis extrovertida, ou, no meu caso, mira, unha persoa como a máis comedida, non é tan paxareira, non? Hai persoas que son máis emocionais e admiran na outra persoa a súa parte racional. E ao revés, hai persoas tan racionais que ás veces cóstalle, non? Soltarse no emocional e admiran. E iso, aí está a riqueza dun vínculo, porque precisamente non nos resulta atractiva unha persoa que é moi igual a nós. E isto é así. E ao final esta idea de non poñas expectativas vai por busca unha persoa máis parecida a ti que non teñas que admirar, pero claro, tampouco ti non vas ser realmente admirada, vai ser todo como moito máis plano, pero isto sí que permite un vínculo máis superficial. Porque a admiración, a min é que a admiración é cando te fascina a persoa, é como, wow, encántame esta persoa, e adoro, pareceme, en calquera vínculo, de amizade. Pois eu sí que digo, eu quero que a xente teña expectativas de que o que ve en min é real, eu podo soster, e tamén poño expectativas nas persoas, as expectativas de que o que estou vendo é real e se vai soster no tempo. E todo aquilo, as expectativas están, sosteñoas nunha admiración que eu sinto pola persoa. E se despois me dou conta que a persoa non ten todo iso que admiraba, si, decepciónome. Pero tamén é certo que eu, sin admiración, xa non lle podo querer á persoa. Xa non a podo ter nesa alta consideración que eu quero ter as persoas que están na miña vida.